Aínda non coñeces Galego para Peques? Somos unha canle de vídeos infantís en galego. Temos cancións para aprender os números, as cores, os días da semana ou o consentimento. E, sabías que? Tamén facilitamos fichas gratuitas para pintar e colorear as personaxes das nosas cancións. Podes atopalas nas descripcións dos vídeos. Tamén subimos vídeos cos que aprender a ler, escribir as letras, contos e vídeos para aprender o vocabulario ou o abecedario. Ademais, estamos subindo as cancións con pictos ou pictogramas, unha ferramenta comunicativa, aumentativa e alternativa para axudar as persoas con necesidades educativas especiais a comunicarse e tamén a comprender o mundo que rodea. Por outra banda, tamén colaboramos coa GAL para subtitular a galego-portugués as nosas cancións. A que esperas para suscribirte? Bule e cóntallo ás túas amiguiñas. Galego para Peques. Suscríbete.